Ola, que tal? Benvidos. Con 4 analistas abordaremos a actualidade política de Santiago, de Galicia, de España e tamén nos trasladaremos hoxe á capital de Inglaterra, a Londres, onde, como todos vostedes saben, pois produxo un triste, un lamentable, un horrible atentado no que faleceron 4 persoas, entre elas o propio autor, o presunto autor do atentado, e unha delas é galega ou filla de galegos. Pero antes lles presento os convidados de hoxe na mesa. Pola miña esquerda están María Cadaval. Que tal, María? Hola, que tal? Moi boas. María é profesora da USC. Está tamén Xan María Castro. Que tal, Xan María? Ben, moi boas. Xan María é sindicalista. E pola miña dereita, dous xornalistas. Pepe Castro. Que tal, Pepe? Moi ben. E tamén Alfonso Ribeiro. Que tal, Alfonso? Ben, Alfonso, director da Axencia Galega de Noticias. Ben, pois hoxe, antes de empezar, normalmente empezamos por Santiago, pero hoxe, pois, a actualidade manda e, ademais, como lles decía, hai unha galega entre as víctimas e quería pedirlles aos 4 contertulios que me fixesen unha valoración, unha reflexión sobre este atentado, que, bueno, a veces un xa, despois de tantos como ocurriron noutras cidades, pois a veces é difícil pois xa decir algo novo, pero, bueno, neste caso tamén hai unha persoa galega e sempre nos parece que nos toca máis cerca, non, María? Sí, tócanos máis cerca normalmente cando se lle pon cara, non, a este tipo de sucesos, pois vémolos como máis próximos a nós. Se ben é certo que todos aínda temos na nosa retina os grandes atentados de Madrid, de París, de Bruxelas, porque onte mesmo se cumpría un ano precisamente dese atentado de Bruxelas. O modus operandi foi evoluindo de tal xeito que ao principio pois atentábanse con grandes medios e con unha planificación precisa e demais, e vemos que agora poden causar ou pódese causar o terror con apenas un coitelo de grandes dimensións e un coche alugado, non? Imitando un pouco a ese atentado que se producira tamén en Niza hai pois pouco máis de ano e medio. O que non cambia é o fondo do asunto. Precisamente o fondo do asunto que siga latente é, bueno, pois, hai un obxectivo fundamental que teñen os terroristas, que é atacar o corazón non só de Europa, senón dos valores europeos occidentais. E, por outra banda, seguimos a ter latente un conflicto en Oriente Medio ao que nin Europa nin os Estados Unidos son quen de dar resposta, ou alo menos unha resposta eficiente que sexa capaz de parar na orixe, non, este tipo de conflicto que despois ten derivadas, e ten derivadas como estas que tamén estamos acostumados a ver, que son os terroristas xa non veñen deses países de orixe dos que estamos a falar onde está latendo o conflicto, senón que son cidadáns europeos, segundas, terceiras xeracións que están entre nós e que fan unha especie de soldados desa guerra. A mí non me gusta chamar Estado Islámico, pero sí do ISIS, non? Forman parte un pouco do Daesh e de toda esa revolución que se pretende introducir na Europa occidental. Sí, Pepe, moi complicado, supoño, que atacar este fenómeno. Todos os fenómenos terroristas son de longo recorrido, non? Pero este parece que vai a ser para moitas, para tempo, para décadas, non? Sí, eu creo que temos que acostumbrarnos, que non resignarnos. Unha cousa é a resignación e outra cousa é acostumbrarse a convivir con esta situación conflictiva provocada polo terrorismo. Eu recordo cando o atentado de París, un humorista, eu leo moitas viñetas do humor dos periódicos, non? Porque me parecen moitas veces grandes editoriales, non? E dicía un humorista, non recordo de quen era o autor da viñeta, la cuna de las luces atacada por los promotores de las sombras. Bueno, pois agora neste momento foi a cuna da democracia, Londres, unha cidade tolerante, unha cidade permisiva, unha cidade acolledora, pois foi atacada por os defensores da ditadura, os intolerantes, e, bueno, os intransigentes, non? Temos que acostumbrarnos a isto, que non resignarnos. Entonces, en España, que temos unha gran experiencia na loita contra o terrorismo pola situación de ETA que vivimos aquí desde fai 50 anos, creo que temos unha legislación, digamos que presentable, homologable ás millores legislacións de calquer país, non? Seguramente o que procede é reforzar os servicios de inteligencia, porque, como decía María,
a un loco que aluga un coche nunha cidade distinta e que ven con un coitelo e disposto a entrar preguntoiro abaixo, estamos en Santiago, na calle Real na Coruña ou en García Barbón en Vigo, ou na calle principal de calquer cidade, métese por aí e vai a 100 km ou a 200 por hora, mata a quen... Contra iso non se pode loitar. Que temos que facer? Seguramente reforzar os servicios de inteligencia e reforzar, indudablemente, as forzas e corpos de seguridade do Estado para que nos liberen pouco a pouco desta lacra, aparte de atacar os problemas no origen, como apuntaba María, pero bueno, ese sería o tema de outro debate. Sí, porque ademais, tamén o decíades, que están sendo pois persoas que naceron no propio país, o sea, neste caso un británico, os belgas anteriormente, entonces eso ten que ser complicadísimo, non? Deixen facer un apuntamento a eso que dicía Pepe, é que hai un dato máis no caso de Londres, é que o alcalde de Londres é musulmán, que moitas veces dice que, bueno, é por falta de integración, é por falta de políticas e demais. Neste caso vemos que, efectivamente, a integración é total porque o alcalde da cidade na que se produce ese ataque terrorista é precisamente musulmán, non? Alfonso mesmo. Sí, bueno, eu asisto a isto con moita preocupación, non? É dicir, concordo con todo o que dixeron os compañeiros. Obviamente non é un feito illado, é algo que se ven sucedendo, e vense sucedendo en cidades de toda Europa. E hoxe viña escuitando na radio, bueno, pues, testemunhas de xente desde Londres, desde Bruselas, que está prácticamente tomada polo exército, é dicir, agora en Bruselas casi, digamos que forma parte da paisaxe cotidiana, pues, ir por unha rúa céntrica e atoparte pues, 4 persoas fortemente armadas do exército e están acostumados a convivir. Eu non sei se ese é o panorama que tenemos no futuro en Europa, porque está claro que Europa non ten, de momento, unha resposta para ese problema, porque moitos deles, como apuntaba María, son quinta columnistas, é dicir, xa están aquí dentro, non? E responden a un chamamento, por exemplo, do Daesh, que fixo non hai moito, que dixo cada quen que queira, cada un que queira, bueno, pues atacar, sin, digamos que non responden a unha estrutura como noutros casos, como podía ser Al-Qaeda, non? É dicir, que de forma individual, pues, de forma inopinada, é dicir, é difícil prever todo eso, non? Por tanto, teria que haber unha maior coordinación entre as forzas de seguridade, entre os servicios de inteligencia, o mellor, agora que se está debatindo o tema de Europa coa salida do Brexit, pois, falar da Policía Europea ou falar de que haxa unha maior colaboración, porque, senón, cada día estaremos a falar dun suceso nunha cidade diferente, hoxe mesmo en Amberes, non? Un día despois, non? Sí. Xan. Sí, aínda que sea reiterativo, eu penso que hai que seguir dicindo que se condena o atentado, que os atentados é un acto totalmente execrable, independientemente de que, claro, cambia o modus operandi, seguindo Berlín, Niza, e cambia tamén o protagonista do atentado, que se desvía hacia esta fórmula de lobo solitario, que eu penso que aí pode, baixo este término de lobo solitario, tamén se poden ocultar moitas cousas. Pode haber lobos solitarios que son lobos solitarios puros, por así decirlo, e outros que podan querer aparecer como lobos solitarios, non? Pode ser tamén outra das cousas que hai que ter en conta. Medidas. Estamos de acordo en que hai que reforzar as medidas de seguridade, pero eu diría, por aí iba algo a intervención de Alfonso, non tanto no cuantitativo como no cualitativo, eu creo que hai que volcar máis intelixencia, máis que algo moito de aparato, de decir como nos protexen, porque eso ao final pode volverse incluso en contra, porque a pesar de exhibición, de que poda estar os militares, a forza pública, se siguen dando os atentados, pois eso ainda pode desmoralizar máis, incluso, non? En cambio, as outras medidas, eu creo que sí que hai que aplicalas. Unha maior coordinación, un maior análise en concreto de como se producen agora exactamente os atentados, e tamén o de unha maior integración. Eu sei que a integración, pois, mira, pode ser desigual, pero na medida en que preconizamos eso, me gustaría avanzar na integración, pero corremos o peligro incluso de que poda haber unha situación que haxa unha parte considerable que pida
menos integración, e aí é onde vexo o peligro, en esos movimentos xenófobos que teñen tamén a súa traducción, desgraciadamente, tamén a nivel político, e iso tamén hai que cuidalo moito, porque iso é darlle un abono máis aínda, independentemente de que por sí só xa é malo que crezcan os movimentos xenófobos, pero en vez de frenar ademais o outro, o que fan é alimentalo, o terrorismo jihadista. Hai para mí dos factores importantes. Un é o que acabas de apuntar a integración, non integración. Esta xente non se integra, non? Por un lado, porque hai un choque de culturas, de civilizacións. E por outra banda, o desarraigo. Falaba Alfonso de Bruselas. Bueno, en Bruselas, o barrio Molenbeek. No barrio ese hai hoxe máis problemas dos que había fai un ano, pero bastantes máis. A xente sigue moi desarraigada, con moitos problemas, a policía paseando. Esta xente non está integrada ni se vai a integrar. Son xente moi desarraigada. E por outra banda, claro, moi fanática, porque tampouco non encontrar resposta na cidade e na sociedade onde están, bueno, pois dalles igual 8 que 80, non? De perdidos ao río que decimos por aquí. Sí. Pero aí tamén Europa ten certa responsabilidade, é dicir, ao final creamos unhas guetos, é dicir, falábamos de Bruselas, pero podíamos estar falando de París, por exemplo, basta Banlieue, é dicir, os barrios periféricos, e están concentrados aí, non? É dicir, ao final apartámolos, é dicir, non houve unha integración plena e iso fai moi complicado tamén ter un control sobre eles, non? A mí, en calquera caso, rematando, son unhas cousiñas. Eso de falar en primeira persoa de plural non me gusta, de apartámolos. Non nos apartamos, apártanse. As políticas de integración son tantas e tan variadas que na terceira xeración deberamos ter conseguido, e efectivamente non o temos conseguido. Pero a mí pareceme que non debemos buscar culpables. Isto é froito dunha guerra que se vive ou que se batalla noutro campo e que se deriva e que se traslada precisamente para que o impacto sexa maior a estas corazóns, non? Que chamamos da cultura occidental. Eso por unha banda. Por outra banda, o tema do lobo solitario. A mí ese termo non me gusta nada, porque cando falamos de lobo solitario estaríamos a falar dunha persoa que actúa pola súa conta e risco que non forma parte de ningún colectivo. En este caso, parece que poderíamos falar máis dun actor solitario que dun lobo solitario, porque efectivamente se confirma que foi unha persoa sola que argallou todo isto, pois está claro que forma parte dun colectivo maior que non actúa pola súa conta e risco. Eso de lobo solitario non concorda con este caso específico e concreto. E por último, ao fío do que falabades da intelixencia, acabase de saber, ou onte sabíase xa casi en tempo real, que hai un sitio no internet que parece que é así bastante sumerxido de mes, que é 4chan, onde estaban o día antes publicados todos en unha linguaxe evidentemente camuflada, todos os pasos que se ían dar o día do atentado e onde se ia atentar concretamente, non? Co cal, se efectivamente, como apuntabades, esa intelixencia tivera actuado, podería telo frenado. É moi difícil, é moi complicado, pero existen formas, existen fórmulas onde moitas veces se actúa a tempo pode separar. Bueno, en España estamos a ver que en Barcelona, en Valencia, non? Estes días estánse detendo células e demais. Por aí sería a parte da reacción, xa non tanto da acción, senón como da reacción de antepoñerse a estes fatídicos resultados. Sí, é certo, en España, pois, por sorte, despois daquel 11 de marzo de hai xa 2004, que hai moitos anos, pois, bueno, non tuvemos así e parece que as forzas de seguridade pois están actuando ben, pero, bueno, creo que, como decíamos hoxe, coincidimos todos, é moi difícil cando é unha persoa sola, ou sola, ou desta, ou mellor non solo de todo, pero con un coche e un coitelo, pois é moi fácil, e é moi difícil atallar eso. Pero sei que o tema era para facelo monográfico durante estos 50 minutos que temos, pero tamén hai outros asuntos, e somos unha televisión de proximidade, unha televisión de Santiago, e entonces vamos vir a Santiago, a capital, porque estes días foi noticia a Sala Malatesta, a antigua Sala NASA, e xa se fala do caso Malatesta, non?
E eu creo que é un pouco tamén máis noticia porque ven precedida de outras denuncias e dun caso, de outro caso de, digamos, de trato de favor ou de posible trato de favor, estás investigando nos xulgados, como todos vostedes saben, a algúns establecementos nocturnos por parte do Concello ou de algún concelleiro. Entón, isto ven un pouco a alimentar este interés por este caso neste momento, que ainda estás investigando. Vamos a escoitar unhas declaracións que facían esta mañá o alcalde e o voceiro do Grupo Popular falando deste asunto. Está a actuar con mala fe e incumplindo os códigos que se lle exixen a calquer concelleiro ou concellera da corporación. Ten afirmado públicamente nos medios, e están as probas audiovisuais, que accedeu o expediente antes de solicitar o acceso ao mesmo. Ten explicitado, proxectado un xuicio político sobre concelleros desta corporación cando queda claro na revisión do expediente que foi un procedimento de tramitación administrativa. Polo tanto, eu creo que está facendo un flaco favor ao Concello e tamén a hostelería da cidade polo seu proceder. E eu penso sinceramente, non vou seguir alimentando o que creo que é un delirio absoluto e que ademais está faltando todo o código de funcionamento. Como se pode decir que se accedeu a un expediente antes de ter pedido o acceso ao propio expediente? Que yo no he mentido, he sido absolutamente transparente. El lunes yo tuve acceso a la parte sustancial del expediente. Y el martes, o ese mismo lunes a última hora, ¿el lunes qué día fue? 21. 20. El martes, por registro, solicitamos acceso a lo que nos faltaba del expediente. Entonces, dejando claro que, lógicamente, no he mentido, Compostela Berta se pregunta, ¿cómo he accedido yo al expediente? Decía o confesaba Umbral en una novela suya que él de joven aspiraba a ser sublime sin interrupción. Yo creo que Compostela Berta aspira a ser un gobierno ridículo sin interrupción. Ahora el gobierno de Compostela Berta va a descubrir con horror que hay concejales de oposición, al menos los del Partido Popular, que todas las semanas tenemos conocimiento de lo que firman. Pero de esto se van a enterar hoy a través de vosotros, porque hasta ahora pensaban que no teníamos conocimiento de esto, o que yo me quedaba por las noches en el ayuntamiento y abría después las puertas de los despachos o algo así. Ben, pois o tema esta mañá xa derivaba a forma en como se había conseguido ese expediente ou esa información, e xa vemos que en isto pois o alcalde e o voceiro Sánchez Brunete do Partido Popular non coincidían. Pero, bueno, aquí quizás, non sei o que me van a comentar os contertulios, pero ir un pouco ao fondo. O sea, esta é unha sala que solicitou a autorización pois hai máis de un ano, e durante todo ese tempo pois non foi a inspección. Non sabemos se é responsabilidade de algún funcionario ou se é responsabilidade, neste caso sería máis política, da corporación ou do equipo de goberno. Entón, eu creo que está aí a cuestión. Se é normal, eu vos pregunto primeiro se é normal que poida pasar un ano sin que se faga unha inspección de un local que ten acceso, que ten capacidade para case 500 persoas, non? E que está funcionando desta forma, digamos, provisional durante tanto tempo. Pepe. No, a min pareceme moi ben a discusión que ten o alcalde, o voceiro do Partido Popular, de se accedeu ao expediente de forma irregular. A mí eso non me importa nada. Esos son mecanismos administrativos que eles teñen que ventilar e solucionar así. A min, como ciudadano, o que me interesa é se realmente se actuou legalmente en este caso desta sala de espectáculos, non? Se houbo trato de favor ou non houbo trato de favor. Porque isto interesa a min e interesa a todos os que teñen negocios en esta cidade, que están ao mellor pendientes dunha licencia para a apertura. Houbo picaresca, polo que publicaron os medios de comunicación, porque, ao parecer, se a capacidade supera as 500 personas, necesita xa ter en regla a licencia de apertura antes de empezar a funcionar. Pero se son 497, como dixeron os propietarios da sala, pois resulta que pode abrir con un informe dun arquitecto, etc. Entonces, bueno, estánnos tomando pelo a todos. Que nos digan a verdade unha vez, é o problema, que é un problema menor en Santiago. Eu creo que é un problema menor, moi menor. É moito máis importante non ter onde aparcar, por exemplo, onde deixar un coche, non? A pesar dos impostos municipais que estamos pagando.
O problema resolvese abrindo os queixos, enseñando os expedientes e a ver que pasou. Se foron a inspeccionar ou non foron a inspeccionar, que o digan dunha vez e que se deixen de perder o tempo, en definitiva, non? E que, de verdade, a min enervan estas cousas. No, é menor, coincido que xa o dicía que é un tema menor, pero como ven, como houve un precedente parecido, non sei se exactamente igual, pois o mellor por eso ten máis repercusión, non? É un tema menor mentras non pasen cousas como pasou no Madrid Arena, por exemplo. É dicir, os temas son menores cando non pasa nada, porque efectivamente, como apuntaba Pepe, aquí o tema é que se está funcionando cunha licencia provisional, unha licencia provisional que se pode pedir a través da aportación do informe dun arquitecto visado polo colexio e, digamos que ese período transitorio de silencio administrativo dá posibilidade de que abra con esa ocupación provisional que o arquitecto de parte, digamos, decretou, dictaminou. Entonces, despois o Concello ten que ir, revisar e definitivamente decidir cantas son as prazas ou cal é a ocupación que ten ese local, non só polo seu espazo físico, senón, por exemplo, polas medidas de seguridade que ten, polas saídas de emerxencia que existen e demais, porque lembremos que unha cousa é ter capacidade para 500 persoas e outra poder evacuar a esas 500 persoas en caso de necesidade, non? Entonces, xógase con moitos conceptos aquí á vez e un dos máis importantes, precisamente a hora de obter a licencia, é o da seguridade. Se se cumpren eses aspectos de seguridade, esa licencia definitiva sería outorgada con esas case 500 prazas de ocupación. Pero o que estamos a ver é que parece que o concelleiro que está encargado a día de hoxe dese tema, que é Xan Duro, pois está a falar dunha rebaixa do 80%, é dicir, esas 500 prazas acabarían quedando en 100, non? Eso significa que durante un ano pois se ven funcionando con unha ocupación superada pois moi por riba do que sería a súa ocupación legal, legalmente establecida. E iso é o que hai que efectivamente definir e delimitar por parte do Concello, non? Iso é o que ten presa realmente. E o que me pregunta é como pode pasar un ano sin que se faga unha inspección. Habrá que ver quen é o responsable, non? Sí, eso sin dúbida. É certo tamén, bueno, o que apuntaba Pepe, de que esta vai ser unha longa pre-campaña e calquer tema local vai se aproveitar, bueno, pues para, neste caso, para atacar por parte do Partido Popular. En calquer caso, cando un partido político, sexa Compostela Aberta ou calquer outro, chega a unha institución, é dicir, o primeiro que ten que velar é por o interés xeral. Eu, tanto no tema dos horarios, como neste tema en concreto que estamos falando, no que está en risco a seguridade da xente que poda acudir, eu penso que bueno, pues hai que priorizar, é dicir, o interés xeral, e non tratar a alguén mellor ou peor en función de determinadas afinidades políticas ou de outro tipo. Eu penso que aí é o que está, digamos, o que sobrevoa sobre este caso, non? E, bueno, ao final, se tú das trato de favor a alguén, ao final estás a facer o que criticabas cando estabas na oposición e antes de chegar ao goberno, non? É dicir, estás facendo as prácticas que, de alguma maneira, pois, otorgabas aos anteriores gobernos que houve aquí en Compostela, non? E Xan, sí. Bueno, eu confeso a miña ignorancia en algúns temas relativos a expedientes, pero me chama a atención, non? A intervención de Alejandro Sánchez Brunete dicindo que tuvo acceso a unha parte sustancial do expediente, eso que está por anacos o expediente... No, é unha das cousas, non? Como tamén me extrañan outras manifestacións, non? Que o que te leva é a decir, señores, aclárense vostedes, non? Pero uns e outros, non? Porque tamén parece que había unhas manifestacións de Duarte no seu momento dicindo que tiñan problemas porque non localizaban aos donos. Como non van a localizar aos donos de un establecemento que está funcionando, non? Sempre é unha sala con esa capacidade que acabamos de analizar. Eso de non localizar aos donos ocurría fai 15, 20 anos, cando as multas de tráfico mandabanchas a casa, tiñas que recibilas, firmar. E se non estabas na casa, moitas veces viñas co carteiro, non estou, e non tiñas a multa. De verdade, é dun ridículo sublime. Salvo que vayan en horas de oficina, na máis, de 8 a 3, non? Entón, o mellor non coincide ca apertura do establecemento, claro. E logo, outra cousa que tamén me chama moita atención, non? Pero, bueno, supoño que Xan Duro, que me parece unha persona, bueno,
non quixera entrar en comparacións, pero vou entrar. A mí me parece máis seria para este tema que Duarte, no? Polo menos agora que está entrando no tema, no? E non sei, a mí me chama moito a atención, porque se houbera unha diferencia dos 497, que son casi 500, a 100, é que é unha diferencia notable. Como pode haber unha diverxencia tan grande? Eu non acabo de entender. Bueno, espero que se clarifiquen estas eu cuestións. tampouco son experto, pero teño entendido que 100, se non se consigue investigar e ver os servicios municipais poder informar sobre a sala, pois automáticamente marcan 100. Creo que é así por norma, non? Se poñen unha cantidad, digamos, baixa, pero xa é por norma, non é porque o Concello solo lles vai autorizar 100, sino é a espera de que se resolva todo o expediente. Deixe-me dicir dous apuntes brevísimos, Luís. Eu creo que o primeiro interesado en resolver e aclarar esta situación ten que ser Compostela Aberta, porque o que decía Plutarco, non? En Vidas Paralelas, a muller do César non só ten que serlo, sino que ten que parecelo. Se eles queren demostrar que viñan a sustituir a bella casta para regenerar a vida pública, oiga, empecen por aclarar este tipo de cuestións que son importantes, aínda que sean menores desde o punto de vista económico. Eso por un lado. Segundo, detrás de todo isto hai un negocio, hai unha xente que arriscou un diñeiro que se queixaba amargamente, como apuntaba antes Alfonso, de que os puxeron unha picota en grave risco que atenta contra a supervivencia do seu negocio. Tamén por ben deles que aclaren a situación, si actuaron ou non actuaron irregularmente, para que o sepa tamén a E xente. probablemente non terán ninguna dificultade en deixarlle pasar para que vexan se efectivamente a sala cumpre ou non cumpre, non? Si o xogo de intereses está equilibrado, aquí a discusión parece que ten curto recorrido se efectivamente a discusión xira en torno á propia sala. Bueno, o Concello anunciou unha investigación, vai investigar. O que pasa é que algúns tamén critican que dá a sensación, ou algúns lles dá esa impresión, de que pretende responsabilizar os funcionarios, non? Entonces, bueno, pois hai eso, pode haber responsabilidades dos técnicos ou dos funcionarios, pero que as responsabilidades políticas, pois, son de quen goberna, non? Sí, Alejandro Sánchez Brunete, o concelleiro do PP, vou un pouco ao fío do que apuntaba Xan María, viña a decir que Duarte, que recibía os expedientes e que os metía no caixón directamente, e os expedientes dos técnicos, dos funcionarios, e, sin embargo, que o seu sucesor, vamos, en canto ás competencias, Xan Duro, que si os ve, que os firma, pero que tamén os mete no caixón, o cual sería igual de grave. Bueno, son as acusacións graves que entran dentro do xogo político, pero que, en calquer caso, a consecuencia sería similar, non? É dicir, porque se ti lees o expediente, digamos que corroboras un pouco o que dicen os técnicos, pero tampouco o moves, pois queda aí nun caixón, non? Bueno, en calquer caso, bueno, eu penso que isto circunscríbese dentro da pelexa política e o importante é que se mire igual a todos, que se fagan as inspeccións que haxa que facer e que cando vamos a un local público en Compostela que haxa as medidas de seguridade para que, como dicía María, non haxa casos como do Madrid Arena ou como outros por aí. E que entren realmente nos temas que preocupan a ciudadanía, por exemplo, o IBI, a revisión catastral que vai a vir, que nos vai a prexudicar a todos. Ese sí que é un tema importante para Compostela. Algo máis por aquí que comentar? Bueno, pois cambiamos de asunto porque levamos xa, eu creo que nos quedan só máis ou menos 15 minutos e aínda aquí no papel teño moitos temas por sacar. Este vindeiro fin de semana o BNG celebra a súa Asamblea Nacional e, bueno, Ana Pontón é a única candidata a portavoz, o máximo cargo dentro desta frente. E, bueno, parece que hai unha remuda, unha renovación importante. Non sei se vos o vedes así tamén, se é unha etapa nova, se o BNG, pois, nas últimas eleccións tocou fondo e agora é capaz de sair adiante, se pode, a partir de hoxe, ou a partir deste fin de semana, ver algunha posibilidade de achegamento hacia as mareas. Bueno, non sei, son moitas preguntas, que son moitas preguntas para pouco tempo. Alfonso. Sí, bueno, eu penso que hai dúas certezas. Unha é que hai consenso, que xa é moito decir, falando dunha forza de esquerdas, vendo o que pasa pois na Nova ou en Podemos, en outras patas de Marea.
o sea que hai consenso, hai unha remuda xeracional, como ti decías, porque entra xente nova, é dicir, continúa algunha, digamos, que xa, bueno, pues levan tempo aí e que manexan un pouco os fíos, como pode ser Néstor Rego, Vítor Lobeira, etc. Pero sí entra con forza outra xente nova e hai, despois desas dúas certezas hai unha dúbida, é dicir, si a parte de consenso e remuda xeracional, si vai haber unha apertura, é dicir, porque ata agora, desde o meu punto de vista, o BNG vive un pouco do efecto Pontón, é dicir, de facer enfocar moi ben unha campaña, de dulcificar un pouco a súa mensaxe, pero, en realidad, ao mellor, temos que preguntarnos se esa cohesión interna responde a que os discrepantes xa marcharon ou están en camiño de marchar, non? Iso penso que é a gran dúbida e é o gran reto que ten por diante o BNG. Bueno, algún discrepante, como era Xavier Vence, pero, bueno, parece que eso xa está superado, non? Bueno, pero antes de Xavier Vence, sabes que houve moitas fugas, non? Sí, este foi o último, pero, bueno, dábase un pouco por, digamos, amortizado dentro do BNG. Xan, tú como ves o BNG do futuro? Sí, eu vexo unhas ventaxes que vai ter o BNG cara a esta asamblea que algúns pues, tratan de comparala con aquela que se celebrara fai moitos anos no estadio de Riazor, tamén na Coruña, no? E que deu orixen ao BNG, ao salto ao salto do nacionalismo a través do BNG e a que pasara a primeira fila Beiras. As similitudes poden ser en isto que decía Alfonso, non? Nos aspectos, digamos, máis organizativos, formais, efectivamente, agora Ana Pontón vai ser unha portavoz non cuestionada, é unha persona que está abrindo o paso, ademais, a novas xeracións dentro do BNG, se están realizando relevos, eso é unha realidade no propio BNG, e transmite pois unha sensación de cohesión, non? Cousa que, como decía Alfonso, pois non se ve en outras forzas e esa vai a ser a súa ventaxa, non? Outro, e aí é onde se ten que medir o BNG para ver se o que conseguiu con todo isto foi frenar a caída, o sea, Ana Pontón e o BNG, por tanto, tamén nas últimas eleccións, o que fixo foi ganarlle a batalla ás enquisas, non? Pero, claro, non conseguiu a remontada e ese é o reto que ten agora. E para iso sí que ten que modificar a forma de dirixirse tanto á sociedade como tamén o de repasar pois unha serie de cuestións do seu ideario, como era que é ser nacionalista, nacionalismo, independentismo, toda unha serie de cuestións que se vai a ter que clarificar, porque me parece que hai unha parte da sociedade galega susceptible de otorgarlle o voto que se vai a preguntar todo eso, non? Vai ir por aí? Pois non o sabemos moito, non? En canto a cales van a ser os eixos fundamentais en canto a política a realizar, non a decir estamos moi unidos, frenamos tal, senón que paso vamos a dar a partir de agora, non? E iso é o que voto de menos, o que voto en falta, non? Non quero dicir con eso que, cuidado, igual chega ese día ou chega o traballo posterior do BNG e non vou dicir nos dá unha sorpresa, porque sorpresa pode ser unha cousa ou a contraria, non? Pero digo que veremos o que sucede, non? Veremos o que sucede primeiro na propia asamblea e despois no traballo posterior. Sí. Pepe. Eu basicamente coincido co que apuntou Alfonso e Xan María, non? Creo que Ana Pontón conseguiu frenar a caída en principio e agora ten que iniciar a remontada. Bueno, ese é o seu gran reto. O que sí percibo é que neste partido político a salvación veu de maus dunha lideresa, dunha persona que foi capaz de cohesionar, de aglutinar, de aunar todos os esforzos. Deixáronlle facelo, non? Agora só falta que lle deixen facer de cara ao futuro. Bueno, eu non coñezo moi ben o bloque por dentro, pero todo o mundo fala dos coroneles e desa xente que manda na sombra, que debe ser verdad porque dixerno toda a vida e algúns voceiros caeron precisamente por enfrentarse a esa nomenclatura que está aí, non? Eu creo que para remontar Ana Pontón, que é unha política lista,
intelixente, ten que ser moi realista e ten que saber conectar co pobo galego. O pobo galego é un pobo conservador, de vellas costumbres, arraigadas costumbres que temos neste país. Conservador nas formas e no fondo, non quere estridencias. Entón, ten que presentarlle e ofrecerlle un nacionalismo homologable, é suave, un nacionalismo que sea capaz de cautivar ao marxen de todos os radicalismos e esas historias as que é moi dado de vez en cando o Bloque Nacionalista Galego, non? Entón, se o consiguen, pois é posible que conecte cos sentimentos e cas ansias e expectativas dunha gran porcentaxe do pobo galego e consiga remontar que realmente o que aspiran, non? Sí, María, tú crees que vai a conseguir o que acaba de decir Pepe? Para o final, eu creo que ese é un dos obxectivos, precisamente, non é casualidade que se celebre esta Asamblea Nacional na Coruña, no frontón de Riazor, porque precisamente están como rememorando ese 35 aniversario, porque foi no ano 82, non? Cando se constitúe precisamente ali o BNG. Agora, non se trata de refundación, pareceme, senón máis ben de renovación encarada, precisamente, por Ana Pontón despois de ter demostrado que ten esa capacidade, non, de arrastrar esa capacidade de recuperarse do golpe tan forte que foi, en primeiro lugar, a saída de Beiras, a creación de Anova e a introducción no mapa político de todas estas forzas novas que parecía que desplazaban ao bloque nacionalista galego, non? Entonces, por unha banda, hai esa renovación ou esa intención de renovarse, pero por outra banda, eu coido que teñen moi claro que o que están a vivir é un cambio de ciclo que parece que van a encarar cunha perspectiva de medio prazo e non de curto prazo. É dicir, unha das principais confrontacións ou loitas internas que houbo no bloque nos últimos tempos foi precisamente esa terceira pregunta que nos facías. Engancharánse coas mareas ou non se engancharán coas mareas, non? A decisión estaba principalmente nos resultados electorais. Había líderes dentro, ou bueno, xente importante dentro do bloque que apostaba por engancharse ás mareas porque dicía que prefería 2 representantes dentro de 20, nun conxunto de 20, e non 6 de xeito individual. Sin embargo, o núcleo duro do bloque o que aposta ou o que defendeu é que hai unha sinal de identidade clara no bloque, que esa federación de partidos arredor do nacionalismo que nada ten a ver coas mareas, non? Entonces, digamos que o que gañou foi esta segunda posición. Se gañou esta segunda posición, o que teñen claro parece que a aposta non é ir tanto polos réditos electorais máis directos, porque ademais falta ese atractivo dos votos inmediatos que era Beiras, isto é innegable, é dicir, a época máis gloriosa do BNG foi con Beiras ao fronte, e agora esa nova etapa ten que encarar con unha especie de tranquilidade que ten que empezar por construir de novo. Isto un pouco o que apelaba Pepe, non? É dicir, volver á base, volver a traballar eses votos dende a base e a partir de aí volver a construir ese partido nacionalista coa identidade nacionalista como bandeira. Lonxe, polo tanto, desas mareas, a mí pareceme que esta última pregunta ten resposta moi clara. É dicir, o bloque a día de hoxe, coa dirección actual, non entra nos seus plans incluirse coas mareas, senón que queren camiñar sós. Veremos a partir desta fin de semana e despois a primeira gran cita que teñen, digamos, son as eleccións municipais, que quedan só 2 anos. Solo? Solo, bueno, digo solo porque xa vai empezar a pre-campaña, ou xa estamos na pre-campaña, non? Hai unha cousa, eu estou totalmente de acordo co que acaba de dicir María. Polo menos no inmediato, eu non sei se a medio plazo vai haber unha confluencia do bloque coas mareas, pero no inmediato eu penso que non, porque hai esas dificultades por parte do bloque, pero me parece que dentro de Marea tampouco hai esa vontade e, polo tanto, non se vai a dar. Outra cousa é que, bueno, no futuro pode darse, pero... Máis que vontade é que non sabes onde te integras, porque as mareas, ou en Marea, é un conglomerado de aluvión con tantos afluentes que ao final non sabes onde está o río principal e cal é a idea principal e que proxecto teñen para Galicia. O bloque ten un proxecto para Galicia, sempre o tivo. Podes estar de acordo con ele ou non,
pero en Marea non ten nada, absolutamente nada. Están discutindo a ver quen manda, quen é o voceiro, quen non é... Pero entonces, Bloque, onde te integras? pero o Bloque que teño o proxecto, eso pode chocar un pouco que decíamos antes, vale ese proxecto que tiña o Bloque Ese é o que teñen que para adaptar. Galicia de agora, claro. Ese é o que teñen que adaptar eles. Pero cuidado, Se a labor de Ana apuntou. eu estou de acordo que en Marea ten ese outro problema organizativo e eu non subvaloro o organizativo. Pero cuidado, tampouco digamos que o organizativo é moi importante e que en cambio o político non é importante. Eu creo que é tan difícil de superar eso por parte do Bloque como que ten en Marea a nivel organizativo. Pero o organizativo tamén é importante porque ao final transmites unha Sí, idea sí. a un potencial Por suposto. votante que... Por suposto. Eu tamén concordo con vos en que o Bloque dificilmente vai chegar a unha confluencia con Marea. Lonxe diso. Penso que a remontada da que falaba Pepe vai vir un pouco por aí, é dicir, de pescar no caladoiro de Marea, porque en Marea o fracaso que tivo electoral aquí en Galicia non foi tanto que o sorpaso se quedou en un sorpasiño, foi que non foi quen de ocupar o espazo político do Bloque. Aquí falábase de que o Bloque quedaría como unha forza testimonial con 2 deputados, como moito lle daban as enquisas, e ao final, bueno, pues caeu un pouco, pero mantivos, ten 6 e ten capacidade para regenerarse. Eso é o que lle vexo. Pero é a imaxe que está ofrecendo. Marea está ofrecendo unha imaxe nefasta para eles mismos. Por eso digo que o organizativo é importante. Claro, porque si non que diferencia hai? Había 3 corrientes na última xuntanza que tiveron aquí fai 3 semanas, non recordo exactamente. Que diferencia hai para Galicia no proxecto de país, no proxecto para Galicia, entre calquera das 3? Que non o sabemos tampouco, non dixeron nada. Todo é un caos, eso. É a casa de Tócame Roque de don Ramón de la Cruz, do século XVIII, non? Cambiamos de asunto, seguimos en Galicia e esta semana pois, o presidente Feijóo anunciou a convocatoria de oposicións para no ensino, para mestres, 1043 prazas, pero, bueno, pedíalle o voceiro no Parlamento, o representante no Parlamento do Partido Socialista, a Lei Ceaga, un pouco que se comprometese a que ese decreto que ten que facer o Goberno Central pois tamén o apoyasen os socialistas. Non sei, bueno, isto está unido cos presupostos e como nos queda pouco tempo, quería tratalo tamén un pouco todo xunto. Parece que vai haber oposicións, eso, que se vai a buscar a fórmula dun Real Decreto, que creo que ten que convalidar tamén o Parlamento, non sei se credes que neste caso vai a convalidar ou non, si pasará como na estiba. Supoño que estás pensando na estiba. Claro, por eso digo, si lle van a penalizar, bueno, a darlle unha patada no cu... A ver, o que está claro é que sí se pode convocar oposicións cando Montoro se compromete a quitar adiante ese Real Decreto que dá seguridade xurídica á convocatoria. É dicir, a discusión que teñamos este mes anterior era precisamente se se convocan ou non se convocan. A mí parece que era unha posición intelixente non convocalas mentres non houvese seguridade xurídica. Agora, se efectivamente se di que antes do día 31 de marzo se vai a aprobar ese Real Decreto para as oposicións á educación, eso permite de xeito automático convocalas por parte das comunidades autónomas, porque claro, aquí temos dous axentes. Por un lado está o Estado Central, que é o que ten que aprobar a taxa de reposición, e por outra banda son as comunidades autónomas as que teñen a potestade para crear convocar oposicións para cubrir as plazas fundamentalmente de educación e sanidade, non? Entonces, as comunidades autónomas que se arriscaron a convocar antes de que o goberno saque ese Real Decreto, arriscanse a que nun momento determinado que poida facer unha reclamación e se boten abaixo, non? Entonces, para os opositores, pensando nos opositores, e poñéndose sempre no lugar deles, é moito mellor pois, ter esa seguridade. Ben, precisamos ter os orzamentos aprobados? Non é preciso, vemos que cun Real Decreto se pode facer. Pero ese Real Decreto ten que ser convalidado no Congreso. Agora ben, eu coido que aquí ningún partido político se vai atrever, non, a tumbar ese Real Decreto e impedir que esas oposicións sexan convocadas. Non sei, paréceme, aínda que, como decía antes xa María, as sorpresas poden ser sempre positivas ou negativas. Non sei se opináis o mesmo. Sí, no, eu concordo que sería o normal, non? Pues estamos falando de postos de traballo, non? Bueno, pero normal a veces non é coincidente coa... Eu penso que a xenda política aquí non se vai a normalizar
normalizar, se se chega a normalizar, e se non hai outras eleccións, dependendo un pouco do que pase co PSOE, non? É dicir, ocurrirá cos presupostos, que os queren sacar tamén ese mesmo día, o 31, o mesmo día do Real Decreto. preséntanos, non? Sí, presentálos, é dicir, anuncialo, é dicir, anunciar quere dicir que hai un acordo, é dicir, e van ter ese acordo sin o PSOE, porque obviamente non lle queren meter presión pois, desde o PP a Susana Díaz, que parece ser que é a candidata que preferida por Mariano Rajoy e polo seu partido. Non? En calquer caso, bueno, pois, eu aquí, a diferencia das Tibas, e vexo que, bueno, pois, no tema de educación hai digamos, unha certa premura por sacalo antes de que se inicie o novo curso. Hai tamén unha intención de rebaixar a interinidade, que creo que na docencia está nun 20%, baixala a unhas tasas máis asimilables dun 8%, e, por tanto, bueno, pues nada a priori, pero, bueno, non se pode decir nada máis. A priori, o normal sería que houbera un entendemento no Congreso, pero veremos. Sí, Xan. Sí, o que está claro é que os opositores van estar a favor de que se convalide, non? E a mí me parece que eso pode ser decisivo á hora do posicionamento dos diversos partidos, non? Eu creo que aquí, xa non só o PSOE, non? Eu me imagino que o PNV tamén facilitará as cousas, non o sei, e será máis fácil, e Ciudadanos, por suposto, que tamén, pero bueno, como decía fai un momento María, repitiндose algo que dixera tamén, que eu antes, as sorpresas poden darse, está claro, non? Pero eu sinceramente penso, se teño que facer un pronóstico, eu penso que vai ser convalidado, non? E non cabe duda que iso lle otorgaría pois unha seguridade xurídica a todo, non? Outra cousa é o dos presupostos, que xa sei que aí o goberno pois tira que, bueno, sin os presupostos todo de máis patina, porque eu penso que poden ter algo de razón desde a súa óptica, pero tamén hai que pensar na óptica das demais. A veces as grandes coincidencias parten de máis pequenas coincidencias, e eu creo que sería un erro por parte do Partido Popular non valorar os pasos que se van dando en outras confluencias que nos señan os presupostos. De todas formas... Pasamos xa tamén, se queréis, aos presupostos. Sí, eu creo que tiña que haber un acordo fundamental entre as forzas políticas nos grandes asuntos de Estado. E a educación é un gran asunto de Estado. Por certo, constituíose unha subcomisión no Congreso para acadar un pacto na lei educativa, nunca máis se soubo. Están entretidos cos estibadores e con outras historias, e daí nos saímos. Entón, un gran asunto de Estado é a educación. Primeiro, porque hai unha poboación que ten dereito a facer oposicións para desempeñar eses postos de traballo, que son os rapaces que acadaron a titulación suficiente para optar a unha praza no ensino. E segundo, porque é necesario repoñer efectivos na enseñanza. Se queremos que a enseñanza sea de calidade, unha enseñanza de futuro, salvo que queramos facer unha enseñanza enseñando para postos de traballo e para desempeñar historias que son do século pasado ou de fai uns cuantos anos. Se queremos formar para o futuro, bueno, hai que dotar ese contexto educativo, que son as aulas e os alumnos, de efectivos humanos. Entón, aí tiñan que poñerse de acordo. O mellor resulta que ocurre o que está ocurrindo con Malatesta, de Santiago, que falamos antes, non? Que uns polos outros e non hai oposicións. Eu espero que as haxa por ben do país, sobre todo, e por ben dos rapaces que se aspiran a optar a esas prazas. Sí, e orzamento saberá, María? Bueno, parece que sí, non? Parece... Pero co PSOE ou sin PSOE? A ver, que sea a cuestión. A mí, aquí xa hai dúas cuestións. Por unha banda, os orzamentos do 17 están prorrogados os do ano pasado, co cal agora mesmo estamos funcionando co orzamento prorrogado. Os que se van a presentar agora, o día 31 de marzo, que se anunciou recentemente que se van presentar o 31 de marzo, serían os orzamentos ata finais de ano. Os realmente importantes xa non son os deste ano, xa son os do ano que ven, que xa terían que estar tamén xa elaborándose, non? Entonces, dito isto, para quitar adiante os deste ano co o apoio de PNV, con o apoio, supónse, que de Ciudadanos, non? Se ben foi
ese apoio, non sei se explícito ou implícito, pero supose que sí, PNV, Ciudadanos, Nova Canarias e Coalición Canaria, que é ese tabuleiro co que se está a xogar, poderían sacalos adiante. Isto daríalle tempo suficiente ao Partido Socialista para que arranxe a súa casa por dentro, porque nos dixeron que no mes de xuño se iba a arranxar dunha vez e se iba a despexar a incógnita, e iso permitiría ao PSOE estar en condicións ou ben con Susana Díaz ou ben con calquera dos outros dous candidatos, Pedro Sánchez e Pachi López, que lle dea un rumbo ao Partido Socialista, e a partir de aí podemos xa estar configurando cal vai a ser o futuro de negociacións, colaboracións, abstencións de cara aos orzamentos máis sustanciosos e sustanciais que van a ser os do 2018. Ben, despois veremos logo a gran coalición, non? Ou non, como diría Rajoy, ou non. Ou non, porque Susana Díaz está tendo moita máis contestación interna do que se pensaba. Temos que rematar, sinto moito, porque nos quedaban aínda temas importantes, o dos orzamentos a profundizar un pouco máis e tamén falar de Cataluña, pero acabouse o tempo e é o que manda aquí na televisión. Moitas gracias aos 4 contertulios, a Alfonso, a Pepe, a María e a Xan, e a todos vostedes por seguir un día máis connosco.